Boas tardes a todos. Esperamos que este congreso en Moaña vos este resultando como mínimo algo agradable. Para ir rematando a xornada de hoxe, vos vou a presentar un compañeiro noso de Física e Química que traballa no IES Pedra da Auga de Ponteareas, Xavier Prado. Vai a presentar, xunto con 16 alumnos de primeiro de bacharelato de Física e Química, unha obra que, a ver como nos sorprende, que se titula Relatividade nas túas mans en oito frases animadas. Pois nada, darlles a benvida e desearlles moita sorte. Gracias por estar aquí, Xavier. Bueno, moitas gracias, Paloma, moitas gracias tamén á organización deste 27º Congreso de ENCIGA. Para nós é unha honra poder vir aquí a presentar os resultados das nosas investigacións didácticas que levamos conxuntamente co alumnado de primeiro de bacharelato. E antes de comezar, gustaríame facervos un par de observacións. Estades aquí profesoras e profesores de matemáticas, <clears throat> física, química, bioloxía, xeoloxía. Vamos presentarvos algo que ten que ver coa teoría da relatividade. Sabedes que o fundamental da relatividade é o cambio de posición. Entón, a primeira cousa que vai aparecer aquí é que estamos invertindo os papeis. É dicir, vos ahora estades aí, cando normalmente estades deste lado. E son os alumnos e alumnas quenes agora van a ocupar o voso papel a ver que tal o fan. Eu espero que ben, que quededes satisfeitos do resultado. Ten en conta tamén, sobre todo saben os que son de física e química, que a relatividade é un contido que se dá só en segundo de bacharelato, na asignatura de física, e é bastante complicado, é difícil para os alumnos de entender. Entón, isto é unha especie de aposta, un salto no valeiro, sin rede, que vamos a facer con alumnado de primeiro de BAC, imaxinaivos, que se atreven a vir aquí a explicar de que vai isto da teoría da relatividade. A ventaixa, para que tampouco vos asustedes, é que ten unha segunda parte que se chama relatividade nas vosas mans. Que quere dicir isto? Isto é unha traducción do término inglés, hands-on relativity, pero aquí vámoslo facer verdadeiro. Vamos coller a relatividade coas nosas mans. Ides a levar a relatividade para casa agarrada nas vosas mans. Espero que os sintades así e que vos fagades tan donos da teoría e dos conceptos como os alumnos que os lo van a presentar. Ben, tamén, como aquí vai haber, xa vos lo anticipo, física seria, vai haber, non é, está nun formato, esperemos que agradable, pero os contidos son serios e rigurosos, e van a pasar bastante rápido, non vos agobiedes se algo se vos escapa, porque vai estar todo recollido, está todo en internet, nesa páxina web, se entra en Google relatividade visual e xa aparece todo, e podémoslo ver alí e disfrutar con toda calma. Esta sesión tamén vai estar gravada e podedes salir e recuperar todo isto se vos parece interesante. Ben, pois xa dito isto, vamos a empezar a explicar que a teoría da relatividade ten que ver co espazo e co tempo. O espazo, de alguna forma, xa sabemos todos e todas que ten tres dimensións, pero agora vámoslo visualizar aquí físicamente e me ides a axudar a min a construir o exploración do espacio que vou facer eu, marcándome o tempo, marcando palmas. A ver, vamos pedir aquí unha. Ben, xa está. Que acabo de facer? Aparte do payaso, estuve explorando as tres dimensións do espacio, o largo e o ancho, o adiante e o atrás e o arriba e abaixo. Todos sabemos que o espacio é tridimensional. Pero en esta exhibición ímonos quedar solo cunha dimensión. A dimensión que está aí en azul, que é a que vai dun lado para outro, esquerda a dereita. E vamos prescindir das outras dúas. Diredes vos, pero entón aí perdo moita información. Ah, pero imos ganar algo, que é poder ver o tempo. Vamos deixar de ver dúas dimensións espaciais, pero imos poder ver o tempo. Fixádevos que o tempo é unha ilusión que non conseguimos ver. Somos cegos para o tempo. Vos víchedesme mover, marcáchedes o tempo coas vosas mans, pero o tempo estuvo pasando por aquí e non o vimos. E aquí ahora vamos a poder facernos a idea de que vemos o tempo. Ai, bien. Para eso, en primer lugar, o que vos vou pedir é que fagades comigo unha frase que recolle un pouco esta idea que vos acabo de decir. E cada unha das intervencións vai ir acompañada tamén dunha frase, de forma que nos podamos centrar nos conceptos importantes. Primeiro vou a facer para que a vexades e despois vos vou pedir que a fagades comigo. Isto é, está a frase aí, fago o espazo, tamén o tempo, coas miñas mans, porque así o sentí. E ahora vos vou pedir a todos e a todas que o fagades comigo. Fago o espazo e máis o tempo coas miñas mans, porque así os entendo. Esperemos que sea así, que o entendamos. Vale. Bien, entón, esto nos vai poder permitir ao longo desta sesión chegar a entender fenómenos como a velocidade límite que están comprobando todos os días no CERN, no acelerador de partículas máis importante do mundo, a dilatación temporal, que é un fenómeno que permite que aquí estén pasando en este momento muóns, inda que nós non o notemos, a contracción espacial que explica, entre outras cousas, que existan imáns, que exista electricidade, corriente eléctrica como a que está alumbrando esta habitación, e por último a famosa fórmula de Einstein, fixádevos hasta onde imos a ir, E igual a mc cadrado, que parece ser o sancta sanctorum das fórmulas difíciles, e que aquí vamos a poder entender un pouco de onde sae e vai explicar a equivalencia entre masa e enerxía, enerxía nuclear, etc. E xa para acabar este rollo que vos estou dando, simplemente lembrar que Hermann Minkowski foi o profesor de matemáticas de Einstein e cando o seu discípulo publica a teoría da relatividade do 1905, Minkowski fai unha observación dicindo: oye, eso que acabas de descubrir é xeometría. Non lle gustou nada en principio a Einstein porque el dixo: no, eso é física, tú sabes moito de matemáticas, pero isto é física. Cando xa morto Minkowski, bastantes anos despois, cando Einstein sacou a súa teoría da relatividade xeral, reconoceu que tiña razón e fíxolle un recoñecemento a esa aportación de Minkowski. Por lo tanto, aquí vamos facer xeometría a partir de ahora, pero xeometría que é física, vale? Bien, entón, para comenzar, ímoslle pedir ao equipo número 1 do IES Pedra d'Auga, tamén que os saludedes con un forte aplauso. Sara e Alicia nos van a explicar de que vai isto do espazo-tempo. Boas tardes a todas e a todos. Alicia e eu vamos a encargarnos de explicar o que é o espazo-tempo. En horizontal, o espazo, polo cal podemos camiñar, como fixo anteriormente o meu profesor, e de vertical, o tempo, polo que vai pasando. Se un corpo está en repouso, o tempo vai pasando por el, pero non se move do seu sitio. En cambio, se vai adquirindo un pouco de velocidade, cando o tempo pasa, este corpo xa se move do seu sitio. E canto máis velocidade ten, máis espazo percorre en menos tempo, ata poder chegar a esta velocidade, que é o límite inalcanzable, que é a velocidade da luz, e non pode alcanzar ningún corpo, porque senón ese corpo estaría en todos os lugares á vez. Para entender mellor este concepto temos unha frase que podemos axudar cos vosos sinais. Espazo-tempo, espazo-tempo, ti representas o movimento. E agora todos. Espazo-tempo, espazo-tempo, ti representas o movimento. Moitas gracias. Vou facer unha pequena observación, non me gusta vir ahora que de listillo, pero Alicia dixo que o límite inalcanzable era a velocidade da luz. O límite inalcanzable neste caso é o que lle vamos chamar o instante, e vou vos explicar o que eu vou a falar continuamente do instante. O instante é esa línea horizontal verde que quere decir que algo está pasando ao mesmo tempo en todas partes. E ese vai ser o tal límite inalcanzable. Para eso, para que o entendades mellor, vou vos pedir que construgades comigo un instante da seguinte forma. Eu vou batir palmas e ao chegar a 3 paramos todos e nos quedamos clavados na palma número 3, vale? A ver, vámoslo facer. 1, 2, 3. Aí, todo o mundo clavado. Eu estou vendo, non movades as mans. Eu estou vendo un instante precioso, o número 3 en todas partes. Colledes idea. Si vos forades unha galaxia, cada un de vos sería unha estrela e a distancia da persona que ten ao lado serían 10 anos luz e ese instante para vos non sería visible como para min, porque tardaría 10 anos en chegar a información hasta vos. O sea, o instante existe, porque eu estou no vendo, pero non sería visible facilmente para vos, vale? Pero tedes ahora unha idea clara do que é o instante. E como nos decía Alicia, si eu vou, xa podedes deixar o instante, gracias, desbloqueamos o tempo, que fluya o tempo a través de aquí. E como decía Alicia, si un reloj se vai movendo a moita velocidade, si chegara ao instante, que significaría? Que en todo momento estaría en todas partes. En ese momento estaría en todas partes ao mismo tempo. E eso pode facer un reloj. Quen pode facer solamente eso, estar en todas partes ao mismo tempo? Solamente de hoxe, que o sepa un reloj non ten esa categoría. Por lo tanto, é imposible que o movimento chegue a tocar o instante, vale? Era o que nos quería dicir. Ben, pois entón, feita esta explicación... Ah, un momento. Non, é que hai outra cousiña tamén interesante que vos quería... Esto é un detalle un pouco técnico, pero ímolo utilizar ao final. Quedade aí. Bien, vamos construir o espacio-tempo, vamos construir unha unidade de espacio-tempo da seguinte forma. Colocamos, axudádeme un pouco aquí todos, vamos construir todos o noso espacio-tempo. Colocamos o brazo, lembrade que os reyes antiguamente se lle medía o brazo e era a unidade de medida de antes de que existira o metro. Isto é a unidade de espacio e isto vai ser a unidade de tempo. Ben, canto mide máis ou menos isto? 30 centímetros aproximadamente. E isto vai ser un nanosegundo, unha mil millonésima de segundo, esto. Entonces temos unha unidade de espacio, unha unidade de tempo. E en ese tempo de un nanosegundo a luz vén de aquí pa aquí. Co cual temos un cuadrado, vamos a facer un cuadradiño, unha unidade de espacio-tempo donde as diagonais representan a velocidade da luz. Tédelo alí en azul, vale? Entón, unidade de espacio-tempo e diagonais que representan a velocidade da luz, tanto nunha dirección como outra. Esa idea xeométrica nos vai quedar aí, nos vai aparecer ao final. Ben, pois ahora xa me calo, por fin, e vai pasar o grupo número 2 a explicarnos como é a relatividade clásica. Bueno, ben, como dixo o noso profesor, nos imos falar da relatividade clásica. Eu chámome Nuria. E eu chámome Paula. E antes de comezar coa explicación, para que entendades mellor, este sería o Sol, este sería a Terra. Entón, agora a miña compañeira Paula vai comezar falando dos antigos gregos. Entre eles destacaba Ptolomeo. Todos os días miramos como o sol pasa polo ceo. Entón eles a iso chamáronlle xeocentrismo, no que decían que o sol, que a Terra era o centro do universo e o sol movíase ao rededor, como ben está contando a miña compañeira. No espazo-tempo, iso represéntase coa Terra quieta e o sol en movimento. Agora Nuria vainos falar de Galileo. Galileo propuxo a proposta do heliocentrismo, onde o sol é o centro do universo e a Terra movíase arredor del, como ben está facendo a miña compañeira Paula. E no espazo-tempo sería así, o sol en repouso e a Terra en movimento. Todos sabemos que tanto que decía Ptolomeo como que decía Galileo é incorrecto, porque o universo non ten centro, é infinito. Entón agora vamos facer a nosa frase que logo queremos que todos repitades con nós. Comezaríase co sol en repouso e a terra en movimento. Móvese a terra, está parada, todo depende da túa mirada. Agora todos, animádevos, veña. Móvese a terra, está parada, todo depende da túa mirada. Moi ben, muchas gracias. Nuria, a ver. Esto que acabades de facer é a teoría da relatividade. Esto é a relatividade, pasar do repouso ao movimento e sin que cambien para nada as propiedades físicas do sistema vale? Pero hai unha cousa máis. Galileo dixo que non só que é posible pasar de repouso ao movimento, sino que o instante, o famoso instante do que vos vou falar eu, é universal. Que quere decir? Que o instante, o punto cero, é o punto cero sempre non vai a cambiar se eu me movo ou non. Entón, gracias Nuria, me está facendo un instante aquí, mira que instante máis bonito. Entonces eu, a transformación de Galileo, que nos decían antes, móvese a terra ou está parada, ahora é, perdón, a relatividade, ahora é Galileo. Por que non clavades os codos todos na butaca que tedes diante e facemos Galileo? Ahora estamos facendo Galileo, vedes que o instante é absoluto e os codos non se moven. Non se está movendo a pesar de que eu paso do reposo ao movimento. Bueno, pois eso vai ser a física clásica moitas gracias Nuria, e vamos ver que as cousas non son tan así como parecen. Ese instante vai ter propiedades inesperadas. Bien, para iso, un pequeno comentario. Vedes aí outra vez o famoso instante, o que vos acabo. Todo o que están facendo as alumnas e os alumnos está acompañado das gráficas. Quen lle guste observar as gráficas tamén que o detecte aí. O instante que me acaba de facer Nuria e unha pequena observación. Si ahora que xa é de noite, vos marchades coa vosa enamorada ou co voso enamorado e tedes sorte que non hai nubes, igual ao mellor se hai moita sorte podedes ver unhas estrelas fugaces. Esa é unha visión moi bonita que unha vez teredes visto. Non sei se sabedes que as estrelas fugaces pasan todas aproximadamente a mesma velocidade polo ceo, a 30 km por segundo. Alguna vez vos pensastes como é que van todas á mesma velocidade? Que pasa e quen as está mandando a esa velocidade? Que fenómeno produce que vayan todas as estrelas fugaces a 30 km por segundo? Pois vámoslo facer no espacio-tempo. Terra parada, vamos a ir ao xeocentrismo, estrelas fugaces movéndose a 30 km por segundo, todas. De repente fago este cambio e ahora as estrelas fugaces están todas paradas, esos meteoritos, e a Terra a que se move a 30 km por segundo, o cual explica que todas para nós teñan a mesma velocidade. Vedes o útil que pode ser a veces o espacio-tempo? Eh? Ben, quedádevos con ese dato de 30 km por segundo. Bien, e ahora vamos a recibir o equipo número 3 que nos vai explicar que isto, que aparentemente funciona tamén na física clásica, ten un problema experimental importante. Bueno, Bruno e eu vamos a explicarvos o funcionamento do GPS. O GPS é un instrumento que temos todos nos nosos teléfonos e utilizamos cando queremos saber un punto concreto que queremos chegar. Este instrumento funciona por ondas electromagnéticas que salen dun mesmo punto para marcar unha dirección, por exemplo, neste momento Moaña. Pero se nos movemos xa non nos indicaría o punto exacto que nos queremos saber. Polo tanto, de que deberíamos pasar ou ignorar? Que funciona por un instante universal ou que a Terra está en movimento. Para resumir un pouco este concepto, temos unha frase que vamos a representar con signos e despois podedes animarvos a facelo con nós. A frase é a seguinte: o GPS daría mal se o tempo fose universal. Ahora, todos xuntos, se ponen vamos a animadas. O GPS daría mal se o tempo fose universal. Fixádevos que aquí a clave, novamente, volve a ser o instante, eh? O instante de Galileo. Se a Terra se move a 30 km por segundo, como é a velocidade da luz nese tempo? Un detalle, supoño que vos daríades conta que o sinal vén dunhos satélites que están a 30.000 km, aquí está representado, vale, da Terra. Ese sinal, estos eran os satélites e isto era a Terra. Se colle a idea? Ben, pois habría un erro de 3 km porque o tempo que lle leva unha décima de segundo de recorrer os sinais, e en unha décima de segundo a Terra se moveu 3 km e ese erro non existe en absoluto no GPS. Esta é unha proba experimental de que algo non funciona ben, que tamén lle pasou a Michelson cando fixo un experimento parecido e non conseguiu os resultados que esperaba. Ben, polo tanto, como moi ben nos decía Natalia, temos aquí un dilema. E ahora nos vamos a ter que mollar un poquiño, cada un de vos, porque temos que elexir como salimos deste dilema. É incompatible que a Terra se mova, o movimento relativo, con que o instante sea universal. Entonces temos dúas posibilidades. Abandonamos o movimento relativo e entón, a ver quen está de acordo con que xa o decía Ptolomeo, a Terra non se move, eu non vexo moverse a Terra. Eu, desde logo, eu estou aquí tan tranquilo, non me estou movendo, a Terra non se move, o GPS funciona perfectamente, eu estou en Moaña, non estou en Vigo, nin estou aí en Bueu, e non necesito para nada todas estas teorías novas. Quen está de acordo con eso? Nadie quere o camiño fácil. Pois era o máis fácil, eh? Era o máis fácil, porque resolvía todo. Ben, entón vamos a ir polo camiño complicado. O camiño complicado é decir, vale, a mí me explicaron, e eu son moi crédulo de eso, que a Terra se move. E, por outro lado, teño que xustificar que o GPS funcione. Teño que abandonar o instante universal. Ese instante tan interesante que acabamos de facer aquí non vai poder ser da mesma forma. E entonces, cantos estades de acordo en que habrá que abandonar o instante universal e explorar as consecuencias? Se nadie levanta a man é que non estades entendendo nada. Bueno, alguén parece que quere... Bien, sodes científicos, non? Bien, entón, algúns aquí se están atrevendo a pedir que exploremos as consecuencias de ser consecuentes, valga a redundancia, co experimento do GPS, de que funcione o GPS, e vamos a ter que ver que significa eso con respecto ao noso famoso instante. E eso nos lo van a explicar o grupo 4, Ana e Noemí. Hola, eu chámome Ana, ela chámase Noemi e vamos explicar a transformación de Lorentz. Como ben explicaron os meus compañeiros do grupo 3, un GPS funciona mediante dous satélites que mandan unha sinal á vez e se encontran nun punto, ese é o punto onde estamos ubicados. Pero temos un problema, a Terra está en movimento. Se a Terra estuvese quieta, como non cree nadie aquí, a sinal chegaría ben ao lugar onde estamos. Sen embargo, como a Terra está en movimento, o satélite ao lanzar a sinal non chegaría ao lugar onde estamos situados. Sen embargo, o GPS funciona. Como se explica isto? Sabendo que a Terra está en movimento e que o GPS funciona, que é o que nos falla? O que nos falla é o tempo. O tempo non é universal, como creía Galileo, senón que o tempo é relativo. Como arreglamos este problema? Pois dunha maneira moi sinxela, subindo o tempo. Se subimos o tempo, a sinal do GPS chega ao lugar exacto. Para resumir esta teoría que acabamos de explicar, temos unha frase. Vamos a facela primeiro nós e despois tendes que facela todos con nós. Igual que Lorentz, eu tamén digo que o tempo ten que ser relativo. Agora todos con nós, veña. Igual que Lorentz, eu tamén digo que o tempo ten que ser relativo. Muchas gracias. Bien, volvo co famoso instante, xa son o pesado do instante. Ahora vemos que o instante xa non é horizontal. E dides vos, iso é a mí que me importa. Pois ten moito que ver, porque fixádevos o que vai significar. Vai a ter moitas máis consecuencias, pero esta tamén pode ser interesante. Vamos a construir outra vez, xa non vamos facer un, 2, 3, vámonos a quedar no punto 3 igual que antes, xa sabedes de onde sale, todo o mundo no punto 3. E ahora eu voume mover, vos sodes unha galaxia, lembrade, voume mover a velocidade da Terra, que son 30 km por segundo, pero o meu instante vaise inclinar. Se o meu instante é horizontal, vos vexo a todos no punto 3. Pero como eu me vou movendo a velocidade da luz, o meu instante inclínase, resulta que todos eses de aí aínda non chegaron, para min, ao punto 3, estades no punto 2, aquí estades no punto 3 e aquí xa pasáchedes e xa estades no tempo 4. É dicir, algunha consecuencia ten. Vale, pasa que vos eso todo non o percibides porque estades dentro e o instante non se percibe por un mismo, pero desde fora se notaría eso. Bien, esto, que é un pouco esotérico, vamos pasar por riba, pero quedádevos coa idea de que a física actual, o concepto fundamental que temos que cambiar na nosa mente é que o instante ahora é relativo. O instante é relativo. E iso nos vai ahora a dar lugar á transformación de Lorentz, como dixeron as nosas compañeiras, e a transformación de Lorentz, lembrades, o cuadrado inicial do espazo-tempo, aquel cuadradiño coas súas diagonais, se transforma nun rombo, esta figura vermella, que bueno, se pode aproveitar tamén. O rombo se estira nunha diagonal, se encolle na outra, de forma que a súa superficie, a superficie do espacio-tempo permanece constante. A ver, se o digo moi rápido, se a superficie do espacio-tempo aumentara cando me vou pa alí, tería que disminuir cando me vou pa outro lado. E eso non é posible porque todas as direccións son iguais. Por lo tanto, ten que ser constante. A superficie do espacio-tempo non pode cambiar. Eso verémoslo máis adiante. E a gran diferencia con Galileo é que ahora o instante que antes era horizontal, ahora é inclinado. Vale? Pero se conservan as diagonais, vedes que as diagonais se conservan? As diagonais siguen estando aí onde estaban. Por lo tanto, é a velocidade da luz, que era 1, e a superficie debido á propiedade de isotropía que vimos antes. Bien, ahora, unha vez que xa conocemos a transformación de Lorentz, todo o que queda é ver que consecuencias reais, físicas, se extraen desa transformación xeométrica. E o primeiro grupo, o que nos vai explicar o grupo 5, nos vai explicar que é iso da velocidade límite. Nos lo van a explicar Sarai, Andrea e Alicia. Boas tardes a todos. Como dixo o noso profesor, nós somos Alicia, Andrea e Sarai e vamos explicar a velocidade límite segundo Galileo e segundo Lorentz. Segundo Galileo, un corpo non pode chegar a esta velocidade, pois sería a velocidade límite e o corpo estaría en todas as partes á vez. Pero, mediante a transformación de Lorentz, sabemos que cando un corpo aumenta a súa velocidade, o tempo tamén se inclina. Entón, a velocidade límite non está aquí abaixo, está na diagonal. E esa velocidade límite corresponde á velocidade da luz. Ningún corpo pode chegar a esa velocidade porque senón estaría en todos os lugares á vez, e desaparecería o espazo-tempo e iso non é posible. Para resumir o que acabamos de dicir, temos unha frase que logo vades repetir con nós e uns xestos. O movimento non chega a instante, por iso a luz vai sempre diante. E agora todos xuntos con nós. O movimento non chega a instante, por iso a luz vai sempre diante. Moi ben, gracias. Aquí temos outra vez o instante en funcionamento. Espero que entendades esta gráfica, non? Que nunca se pode chegar ao límite da velocidade da luz. E fixádevos que este límite para moitas personas é algo como decir, bueno, chegou Einstein e dixo que non se podía pasar da velocidade da luz. Cando veña un máis listo que Einstein, pois xa poderá pasar da velocidade da luz. Pero isto é algo que está aí impreso, forma parte da esencia misma do espacio-tempo e é imposible ontolóxicamente, vamos a decir así como palabras difíciles. Bien, e isto estáse comprobando todos os días no CERN, no acelerador de partículas, porque a pesar de que lle meten enerxías que clásicamente moverían os electróns e os protóns a máis de 2000 veces a velocidade da luz, esa enerxía que lle están metendo, non chegan o sea, non dan chegado á velocidade da luz. Donde vai toda esa enerxía? Verémoslo máis adiante. E tamén, espero que nos dé tempo de explicar un pouco como isto nos dá unha idea de como é o universo e o Big Bang. Eso verémoslo no seu momento. Bien, pasamos entón á seguinte, unha parella de propiedades que teñen que ver en como se transforma o espacio e o tempo, e nos lo vai explicar o equipo 6, que son Diego e Albino. Eu son Diego e este é Albino e vamos a explicar a dilatación espacial e a contracción, a dilatación temporal e a contracción espacial. Para explicalo vamos a utilizar uns xestos, este vai ser o tempo e este vai ser o espazo. Na transformación de Lorentz, a man debe subir para aumentar a superficie, o tempo dilátase. A distancia horizontal para compensar diminúe, contracción espacial. Para explicar un pouco mellor isto temos unha frase que vamos a acompañar con xestos e logo quero que a repitades todos connosco. Correndo moito, o tempo dilatas. Non te confundas que o espazo achatas. E ahora todos xuntos, vamos. Correndo moito, o tempo dilatas. Non te confundas que o espazo achatas. Esta parella de efectos van xuntos porque un contraponse co outro para poder conservar a superficie do espacio-tempo. Pero a dilatación temporal, está aquí posto, explicaría, por exemplo, que ahora mismo estén pasando, se hubiera aquí un detector de muóns, estaríamos vendo que están pasando muóns, son unhas partículas que están en este momento atravesando esta aula, este auditorio, pasa que non interactúan con nós. Pero como é posible que sería imposible, fixádevos, sería imposible que chegaran aquí porque se producen en alta atmósfera a 30 km de altura e o seu tempo de vida son 2 microsegundos, 2 millonésimas de segundo. Nese tempo a luz percorre 600 metros. Fago a conta por vos. Por lo tanto, se se producen a 30 km de altura, como é que chegan ao cabo de 600 metros xa tiñan que estar mortas, desaparecidas, desintegradas? E, sin embargo, están pasando por aquí, porque o seu tempo se dilata hasta máis de 50 veces e entón, en vez de 600 metros, percorren os 30 km perfectamente, porque van moi rápido. Si eu, por exemplo, fora esa velocidad, os meus casi 60 tacos serían 3000 anos, para que vos fagades unha idea. Bien, e por outro lado, a contracción espacial que nos decían, o espacio vaise contraendo a medida que o tempo se dilata, védelo aí na figura, explicaría, e non dará tempo aquí de comprobalo, de explicar como é, o fenómeno do magnetismo, da atracción entre corrientes eléctricas, e de aí salen consecuencias como, por exemplo, os motores eléctricos e a existencia de luz eléctrica como a que nos está iluminando. E tamén ten que ver algo co universo, como veremos máis adiante. Ben, pasamos entón, ahora vamos dar un salto intelectualmente poderoso. Vámoslo dicir así. Hasta ahora manexamos espacio e tempo e de repente vamos meter aquí masa e incluso vamos meter enerxía no espazo-tempo, na xeometría do espazo-tempo. Así que preparaivos para, agarraivos ben as sillas, porque isto vai arrancar. En primer lugar, o grupo, e xa está a punto de acabarse, son 8 grupos. O grupo 7, o grupo 7 nos vai explicar como podemos medir masas no espazo-tempo. Lorena, Sara e Adrián. Bueno, nós somos o grupo 7 e somos os encargados de explicar a balanza espazotemporal. Se temos dos obxectos coa mesma masa, na colisión, os dos obxectos quedan parados no medio. No espazo-tempo, representaría o fluxo o centro de masas no centro. Sen embargo, se unha masa é maior que a outra, na colisión, a masa maior despraza a masa menor. Representada no espazo-tempo, a masa maior, o centro de masas desprázase cara a masa maior. Como podemos observar, nunha balanza romana, o fulcro ou o centro de masas é arrastrado pola masa maior. E para entender mellor este concepto, temos tamén unha frase, que vamos a facer un esforzo, que xa sabemos que estades cansados, pero é. No espazo-tempo medimos masas como os romanos coas súas balanzas. Veña, agora todos xuntos. No espazo-tempo medimos masas como os romanos coas súas balanzas. Volvemos a recuperar o instante. Xa vos digo, o pesado do instante. Estamos na física clásica, retrocedimos á física clásica, época dos gregos, vale? E a balanza romana, todos supoño que a teredes visto, implica que se coloco unha masa máis grande, teño que desplazar o fulcro para manter o punto de equilibrio. É dicir, podemos decir que a masa arrastra o centro de masa, o seu fulcro, sí? Ten un efecto de arrastre. E aquí observamos un pouco o que nos explicaban dúas... Perdón. Observamos que se a colisión non é simétrica, esta masa maior arrastrou o centro de masas e de forma que a balanza queda equilibrada nun punto que non é céntrico. Eso que nos acaban de explicar. Por lo tanto, os gregos conseguiron utilizar, perdón, nós estamos utilizando o instante da misma forma que os gregos e os romanos utilizan a variña de ferro da balanza romana, sí? Ben, pois entón, o que vos debedes quedar na mente, despois de tanta información, é que a masa arrastra o fulcro, vale? Que é o que facíamos aí coa figura. E ahora, con esa idea, vamos a dar benvida a outro fenómeno que é o máis complicado de todos, que é a enerxía. Ahora vamos meter a enerxía neste diagrama do espacio-tempo e ver que pasa coa enerxía. E iso vai intentar facer o grupo 8, o último grupo de kamikazes, que son Blas e Cristian. Grupo 8, eu son Blas, este é o meu compañeiro Cristian, e nós vamos a falar da enerxía. Este é un corpo ou unha partícula que non ten enerxía, está en repouso, polo tanto non ten enerxía. En canto se move, obtén enerxía cinética. Entón, se está en repouso non ten enerxía, e se se move, colle enerxía cinética. Cando chocan dúas masas coa mesma velocidade, o centro de masas está no medio. Pero ahora se inclinamos a base, un colle enerxía e outro perde, e o centro de masa sigue estando no medio. Isto quere dicir que, inda que aumente a enerxía, o centro de masa sigue estando no medio, como podemos observar. Ben, este fenómeno é un poquiño delicado, pero supoño que igual o entendíchedes. É dicir, por moito que clásicamente aumente a enerxía, o centro de masas non se move. Xa o sabíamos, que a enerxía e a masa son cousas distintas, polo tanto, a masa sigue estando onde tiña que estar. Vale, pero ahora imos ver, voume encargar eu de facer isto, imos ver que pasa se metemos o instante inclinado, aquela figura da esquerda, e a ver se o somos capaces de pillar. Si o instante, isto é que aumenta a enerxía, vale? Clásicamente, isto se inclina, a figura, pero o centro de masas non se desplaza. Pola transformación de Lorentz, o instante se inclina. Seguides a figura ahora? Se está inclinando o instante, sí? Pero no meu instante, este centro de masa desplazouse hacia aquí, polo tanto está pasando isto. E isto significa que a enerxía está tirando do centro de masas, cousa que clásicamente non pasaba. Bueno, tedes que creelo, pero por lo menos víchelo. Fixádevos unha cousa. A idea é intentar responder a unha pregunta que se fixo Einstein cando no 1905 publicou os seus 4 artículos mundialmente famosos. O artículo relativo á masa e enerxía, o título era unha pregunta. O título era unha pregunta, e a pregunta que se facía Einstein no título era: será que a enerxía dun objeto aumenta a súa capacidade de arrastre, a súa inercia? E entón nós aquí estamos respondendo positivamente, efectivamente, a enerxía que ten este objeto de aquí fai que se arrastre o centro de masas, polo tanto se suma a enerxía coa masa, e solo podemos sumar magnitudes iguales. Xa sabemos desde pequenos que non podemos sumar patacas con queixos, vale? Polo tanto, se podemos sumar masa e enerxía, é que masa é igual que enerxía, e isto é o que nos dice Einstein: masa igual a enerxía, ou enerxía igual a masa. Profe, para. Ti levas falando toda a presentación de C cadrado, que é o máis importante da fórmula de Einstein, que é igual a m por c cadrado, e agora c cadrado, que lle pasou? Ten razón, Paula, carai. Pois, pilloume nun renuncio aquí. C cadrado, onde vai c cadrado? Que todos sabemos que a fórmula de Einstein é E igual a m por c cadrado. Pero, para salvarme, vamos a acudir a esta figura. Lembrádevos do cadrado de espacio-tempo, no cal as diagonais eran a velocidade da luz. Era unha unidade de espacio e unha unidade de tempo. Un entre un dá un, a velocidade é igual a un. Un ao cadrado, un. M por c cadrado, m por un ao cadrado, m. Polo tanto, é igual a mc cadrado, pois sí que é igual a m, o sea, é igual a m, mellor dito, é igual a m. É a mesma fórmula de Einstein nestas unidades naturais. Que estamos facendo? Estamos lle quitando toda a maxia a esa fórmula de Einstein, toda a súa o atractivo que ten esa fórmula, a costa de que estamos ganando perspectiva, estamos vendo que é un efecto xeométrico do espacio-tempo. Bueno, espero que non vos sintades moi defraudados por este resultado tan inesperado. E este efecto, como ben sabedes, é responsable da enerxía nuclear e no Sol, por exemplo, é o responsable de que a masa do Sol vaya disminuindo e se transforme en enerxía, que é a enerxía solar que estamos recibindo. E por outro lado, lembrádevos que vos falaba do CERN, donde vai a enerxía que lle mete o CERN a esas partículas? Pois cando chocan, esa enerxía fai que dun par de partículas podan salir hasta 2000 partículas iguais, é dicir, se está transformando a enerxía en creación de masa, vale? E todo é como consecuencia dese efecto xeométrico que acabamos un pouco de intuir. Ben, pois con isto chegamos ao fin, a non ser que o tempo dea para explicar un poquiño máis. O tempo é relativo. Entón, si a min nadie me para, eu vou a explicar un poquiño a xeometría do Big Bang. A organización está mirando si dá tempo de seguir un poquiño. Ben, pois entonces vamos a meter, abusando da vosa, bueno, da vosa paciencia, na xeometría do Big Bang. Ben, fixádevos. Vamos a situar na nosa cara o centro do universo para nós, que é a nosa galaxia, o noso grupo local de galaxias, vale? E Hubble, o astrónomo Hubble, observou que a medida que observaba galaxias máis lexanas se iban alexando cada vez máis. Vámoslo facer nós tamén coas más. Cada vez que nos alexamos se van inclinando. Ese é o que observou Hubble. Non manteñen a súa posición, sino que se van inclinando. Canto máis me alexo, máis velozmente se afastan de nós, vale? Eso é a observación de Hubble. Pero Hubble dixo algo máis, dixo, espérate, e que pasa si retrocedo no tempo? Pois entón, o que acontece, se retrocedo esta figura no tempo, é que todas as galaxias parece que proceden dun punto que é o Big Bang. Quero ver aí un montón de Big Bangs, eh? Vale? Moi ben, este é o Big Bang. E a distancia de tempo entre o Big Bang e hoxe son 14.000 millóns de anos luz, 14 xigas, vamos dicir así pa collelo coloquialmente, 14 xigas de cero a donde estamos hoxe. Isto é o universo como o explica a teoría do Big Bang. Ben, pero vai ter unhas consecuencias. Isto vai ter consecuencias, porque sabemos como funciona o espacio-tempo. A primeira delas é que hai unha velocidade límite. A velocidade límite é a velocidade da luz. Ningunha galaxia pode apartarse de nós máis rapidamente que a velocidade da luz. Entonces, partindo do Big Bang, hai unha velocidade máxima que é esta, que ningunha galaxia pode estar apartándose máis velozmente que isto. Quere dicir que o tamaño do universo está contido nesta figura que acabo de facer, que son, si estos son 14 gigas, estos son tamén 14 xigas anos luz. Este é o radio do universo no cal estamos. Ten un tamaño medido, 14 xiga anos luz. E vamos a facer aí un universo todo o mundo, porque se o xiramos, nos damos conta que estamos no medio dunha esfera que ten de radio 14 xigas. Eso é a xeometría do universo. Un universo con un límite, con un borde, que está situado a 14 xigas. Hai máis. Hai máis, debería haber máis. Hai máis, que son os tres paradoxos que vos vou presentar desta xeometría do universo, que é, en primeiro lugar, como é que os astrónomos nos din que hai un... Cando os astrónomos observan os confíns do universo, non encontran un límite no número de galaxias. Como é posible se o universo ten un tamaño? Como é posible que nunha paelleira existan infinitos granos de arroz? Primeira paradoxa. Segunda pregunta, que acontece nos bordes do universo? Se o universo ten límite, que pasa aí nos bordes? Que pasa? Que acontece aí nos bordes? E a terceira, un poquiño máis delicada, pero fixádevos que estas líneas que veñen hasta aquí, son os rayos de luz que observan os astrónomos, que se desplazan coa velocidade da luz, e o máximo que podían ver hacia o pasado os astrónomos debería ser 7 xigas, non o punto cero do Big Bang. Como é posible que digan que observan? Pois vamos a ver como a xeometría do Big Bang non lo explica. A xeometría do Big Bang é así. O instante non é, como vos lo puxen antes, así, sino que o instante se vai curvando porque cada vez sabemos que cando se afasta máis rapidamente se vai curvando. Colledes a figura, eh? O instante clásico sería así, pero o universo non admite ese instante. O instante é desta forma. E entón, ese instante, que é hiperbólico, para os de matemáticas, ese instante, como é unha asíntota, admite tantas galaxias como queramos meter aí. Non existe límite no número de galaxias que collen no arco dunha hipérbola. Si queremos ver E isto sí que vos vou pedir que o fagades despois comigo, si queremos saber o que lle pasa a unha galaxia, a un cuásar que está alí nos bordes do universo, eu estou aquí, lembrade, que lle pasa a ese? Pois vamos a facer un pouco de relatividade, vamos hasta onde está. Pero cando ele está aquí, a mí mandoume pa lá. É dicir, para o cuásar é a nosa galaxia que está no borde do universo. Entonces, o borde do universo é un concepto totalmente relativo que non acontece nada en particular. Alí acontece o mesmo que acontece aquí. Colledes a idea? E por último, tamén, o feito de que retrocedamos hacia atrás no tempo é debido a que en esta línea límite o tempo non pasa, porque se dilata tanto que aínda estamos, se observamos algo que viña desa zona, aínda estamos no tempo cero, aínda estamos no momento inicial do Big Bang, e iso que observa o satélite COBE, non sei se vos sona isto. Bien, bueno, aquí está un pouco ahora o resumen desos tres conceptos, queda aí, non fai falta que os leades, penso que se o queredes ver despois en internet podedelo ver. Bueno, e ahora, para acabar, porque xa estamos a punto de acabar, vamos pedir que isto se convirta nun pequeno espectáculo musical, porque todos os alumnos e alumnas deste aula se van a levantar, por favor, e nos van a facer as frases, pero ahora con música, para que nos vayamos pa casa con esas fraseciñas e coa súa musiquiña que ao mellor resulta que nos queda na cabeza dunha forma mellor. Vou empezar eu coa frase co que inauguramos este show, e vou a facer primeiro eu e despois vou vos pedir que a fagades comigo, vale? A ver se a música consigue entrar pouco a pouco. Fago o espazo, tamén o tempo, coas miñas mans, porque así os entendo. Ora vos. Fago o espazo, tamén o tempo, coas miñas mans, porque así os entendo. Ben, perdonade a calidade musical miña. Ben, ahora vamos co espazo-tempo. Espazo-tempo, ti representas o movemento. Agora vos. Espazo-tempo, ti representas o movemento. Grupo 2, relatividade clásica. Móvese a terra, está parada, todo depende da túa mirada. E agora todos xuntos. Móvese a terra, está parada, todo depende da túa mirada. Grupo 3, a discrepancia experimental, GPS. Bueno, o GPS daría mal se o tempo fose universal. Bueno, ahora todos xuntos. O GPS daría mal se o tempo fose universal. E enlazando con este, grupo 4, a nova transformación. Igual que Lorentz, eu tamén digo que o tempo ten que ser relativo. Ahora todos. Igual que Lorentz, eu tamén digo que o tempo ten que ser relativo. Primeira consecuencia, relativista, velocidade límite. O movemento non chega a instante, por iso a luz vai sempre diante. E agora todos? O movemento non chega a instante, por iso a luz vai sempre diante. Espazo e tempo, efectos. Grupo 6. Correndo moito, o tempo dilatas, non te confundas, que o espazo achatas. Vamos, ahora todos juntos, vamos. Correndo moito, o tempo dilatas, non te confundas, que o espazo achatas. Vamos coa masa, balanza espazo temporal. No espazo-tempo medimos masas como os romanos coas súas balanzas. Ahora todos xuntos, va? Última sesión. No espazo-tempo medimos masas como os romanos coas súas balanzas. E a última, a ver si nos sale, a ver si nos sale os tres. É moi complicada, eh? Inclinaba, no, perdón. Inclino a base, queda explicado que é igual a mc cadrado. Vamos, todos xuntos. Lembrade que era un. A ver. Inclino a base, queda explicado que é igual a mc cadrado. Unha observación. Esta xeometría que vos acabo de explicar, nos pode sonar un poquiño extraño, que vos acabamos de explicar, mellor dito, pero lembrade que o concepto que temos da Terra esférica tamén costou moito para a humanidade telo integrado na súa mente. É dicir, non foi fácil, non foi un proceso fácil e, de feito, figuras como estas aínda son feitas por moitas personas de certo nivel educativo, explicando pois como chove en diversas partes da Terra. Non é fácil, non é tan simple como parece a xeometría da Terra, inda que xa está metido pois no sentido común, na cultura xeral da humanidade. A xeometría do espacio-tempo chegou e está aquí para quedar e acabarase metendo na mente da especie humana, si non nos destruímos, pero entón terá que ser as formigas as que o acaben entendendo, pero é así, a cousa é así como é, e espero que vos, como propagadores de ideas, en calquera de vos na vosa respectiva área educativa, que podades animarvos a transmitirlle isto ao voso alumnado e así igual aceleramos un pouco o proceso de que o ser humano vaya adquirindo estos conceptos. Aí vos queda eso.